Ola, que tal, señoras e señores? Benvidas e benvidos a este espazo informativo da Televisión Municipal no que lles imos dar conta da actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. En este venres 28 de marzo comezamos contándolles a visita dun grupo de estudantes dunha das máis prestixiosas universidades do mundo, o Instituto Tecnolóxico de Massachusetts, aquí ao noso Concello, ás Pontes, que se achegaban ata a finca de Panda de Adá para coñecer de primeira man un proxecto innovador que se está desenvolvendo nesa zona rural. O alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, xunto cos concelleiros delegados das áreas de turismo, medio ambiente e medio rural, visitaban esta semana a área forestal da Panda de Adá, acompañando a unha representación do alumnado do Instituto Tecnolóxico de Massachusetts para coñecer de primeira man o estado de rehabilitación desta parcela forestal, propiedade da empresa madeireira Finsa. Hoxe está aquí pois a unha representación dos alumnos de arquitectura do Instituto Tecnolóxico máis prestixioso do mundo como MIT, no? O Instituto Tecnolóxico de Massachusetts, onde pois veña a coñecer as pontes, a súa realidade forestal e as posibilidades que isto ten de compatibilización de usos económicos, actividades económicas coa preservación do medio ambiente, coa preservación do que son as especies forestais autóctonas, as industriais e, en definitiva, tamén todo o que ten que ver con respecto ao ecosistema que ten Galicia, non? As instalacións da Panda de Adá, que actualmente están en proceso de remodelación grazas a unha iniciativa conxunta entre a empresa Finsa, propietaria da parcela de 400 hectáreas, e a Fundación Ría, pretenden converterse nun centro de divulgación dunha xestión forestal sostible, multifuncional e que se relacione con diferentes axentes do territorio, segundo contaba Manuel Rodríguez, presidente da Fundación Ría. Neste caso, nos levamos colaborando con Finsa pois xa varios anos en desenvolver aquí un traballo, unha ordenación, digamos, desta finca que ten 400 hectáreas e que se quere convertir pois nese centro de divulgación nunha xestión forestal pois sostible, multifuncional e que, digamos, se relacione pois con diferentes axentes do territorio. Hoxe pois contamos con esta visita do Instituto Tecnolóxico de Massachusetts, o MIT, que quere ser de algún xeito pois unha mostra do que esta finca se pode convertir nun lugar pois de encontro pois para familias, para entidades, asociacións, centros de investigación, formación, universidades, etc. ¿no? O proxecto de rehabilitación desta parcela foi plantexado como un concurso de arquitectura a nivel internacional que agora está nunha segunda fase na que hai 5 equipos traballando en senllos ante proxectos diferentes. Un deles será o gañador e o encargado de executar a rehabilitación. Pola súa banda, Carlos Iglesias, encargado de xestión forestal de Finsa, detallaba máis polo miúdo as características da parcela. Temos as viviendas, que son os núcleos, temos 2 núcleos, que son a Panda de Adá e as Pereiras, que son 2 aldeas moi antiguas, que son as que estamos pretendendo restaurar nesta primeira fase, e despois a finca temola dividida basicamente como en 2 áreas. Hai a parte productiva en sí, que é a parte que dedicamos á producción forestal, que basicamente está ocupada por piñeiros, e despois temos unha parte tamén que está moi asociada ás vaguadas de ríos e ás zonas de ribeira, que é o que nos chamamos un cuartel de conservación. Está dedicada máis que nada á conservación dos hábitats naturais, non? Esta segunda zona é de especial interese para Finsa, xa que, como indicaba Carlos Iglesias, veñen de obter recentemente a certificación en servizos ecosistémicos, un importante distintivo que garante que, ao mesmo tempo que manteñen un espazo dedicado á explotación forestal, poden compatibilizalo cunha área reservada para a conservación deses hábitats nos que hai carballeiras e bosque atlántico, así como fauna autóctona. E tamén, esta semana, o Concello das Pontes tiña as primeiras tomas de contacto con diversas entidades veciñais para presentarlles o novo proxecto do Plan de Emerxencia da Presa da Ribeira. O Concello das Pontes iniciaba esta semana unha rolda de encontros informativos coa veciñanza para presentar o novo Plan de Emerxencia da Presa da Ribeira. Así, nun encontro con entidades veciñais celebrado na Casa do Peso, o concelleiro de Medio Ambiente, acompañado por representantes do Servizo de Emerxencias da Xunta de Galicia, Augas de Galicia e Endesa, deron a coñecer este plan que ten como obxectivo controlar, previr, alertar e protexer a veciñanza das Pontes no caso dunha posible rotura da presa e que será implantado a través de diferentes actividades, entre as que se inclúen accións de formación para o persoal técnico, un plan de comunicación cara á opinión pública e diversas charlas informativas dirixidas a diferentes colectivos e entidades da vila.
Durante a presentación detalláronse os contidos deste plan de emerxencia, como os servizos de vixilancia e control da presa, as posibles zonas afectadas no caso dunha posible rotura da presa e posterior inundación, así como os sinais acústicos que soarán en caso de emerxencia ou os puntos de encontro para os veciños e veciñas que se viran afectados por un posible asolagamento. Tamén se amosou un vídeo explicativo que nos vindeiros días se distribuirá a través das diferentes redes sociais do Concello, no que se detalla máis polo miúdo todo o contido relevante para a cidadanía en canto a que facer no caso dunha posible emerxencia. Así mesmo, tamén se presentou o material gráfico como cartelería e trípticos informativos que se fará chegar á cidadanía para que poidan consultar os aspectos máis importantes do plan de emerxencia da Presa da Ribeira. E continuamos con información de interese para a veciñanza porque o Concello das Pontes vende anunciar unha nova partida presupostaria para a mellora de vieiros dentro do termo municipal das Pontes. O Concello das Pontes vai destinar 74.200 euros á terceira fase de renovación do viario de Bidueiro ata o núcleo do Caxete. O proxecto, que conta co respaldo da Deputación da Coruña, permitirá mellorar as conexións na parroquia do Freixo, damando unha rehabilitación superficial do firme mediante reparación puntual das fochas existentes e posterior recrecido con aglomerado asfáltico en toda a superficie de actuación. Así mesmo, realizarás a limpeza e perfilado das marxes e cunetas cunha capa de saburra, coa finalidade de evitar o chanzo producido polo recrecido do firme para pechar os traballos coa colocación da sinalización correspondente. E tamén esta semana comezaba unha nova edición do programa de envellecemento activo do Concello das Pontes. O programa Velleza Activa é xa todo un clásico da programación municipal e un ano máis non podía faltar no catálogo de iniciativas impulsadas dende a Concellería de Benestar Social. De feito, esta mesma semana, en 7 entidades veciñais do casco urbano do rural arrincaban os cursos deste ano, no que se anotaron un total de 85 persoas, veciñas de Lembranza da Vila, Vincallo, O Paraño, a Magdalena, Goente, Marraxón ou as Campeiras. A Diana Pardo foi a encargada de inaugurar cada unha destas clases, que serán semanais cunha hora media de duración e coas que se busca enriquecer e mellorar a calidade de vida da veciñanza mediante hábitos de vida saudables. É que en cada unha das clases que se encargan de impartir os terapeutas da Asociación A Xanela, os alumnos e alumnas realizan unha serie de exercizos, tanto físicos como de estimulación cognitiva, encamiñados a mellorar a motricidade, o mantemento da autonomía, a prevención de caídas, exercicios de memoria, atención, linguaxe ou cálculo, axustados ás súas capacidades e tendo en conta tanto a súa idade como o seu estado de saúde. En cada sesión hai xogos de cálculo, lectura e comprensión, os que se suman tamén actividades máis físicas coas que os participantes melloran a súa hixiene postural, a súa flexibilidade ou o equilibrio. Así, ata finais de xuño, estes veciños e veciñas poderán divertirse o tempo que adestran corpo e mente e incluso fomentan novas relacións sociais, grazas a un programa que ano tras ano vai demostrando a súa gran aceptación e imprescindibilidade entre a veciñanza de máis idade. E continuamos con máis actividade municipal desta volta cunha nova xornada do Programa de Servizos Sociais Espazo en Familia. O programa educativo Espazo en Familia regresaba o pasado luns á programación da Concellería de Benestar Social e cun tema que está moi de actualidade e máis coa recente celebración do Día Internacional da Muller. Neste caso, o tema escollido para a charla aberta deste mes foron as relacións afectivas dos adolescentes, unha temática orde do día e máis ante a proliferación de relacións tóxicas ou de violencia machista entre os rapaces e rapazas máis novos. Durante o encontro, os pais e nais participantes puideron tomar nota dos distintos signos a ter en conta para detectar que o noso fillo ou filla está nunha relación sentimental insana. Situacións de ciúmes injustificados, control da parella ata a hora de poñer certa roupa ou utilizar o teléfono móvil, o cambio de carácter do noso pequeno, o aillamento de outras amizades ou a xustificación continua de actitudes que non son as axeitadas son algúns dos sinais de alarma que temos que ter en conta. Precisamente, para tallar esta situación, tamén houbo consellos para os pais e nais, e con a boa comunicación cos nosos fillos, facerlles ver que querer non implica xustificar e aceptalo todo da súa parella, fomentar a súa autoestima e o seu valor, falar sobre eses comportamentos nocivos, non sobre a persoa, ou demostrar que os pais nos preocupamos polo que lles acontece, son piares básicos para que os nosos pequenos confíen en nós e acepten a nosa axuda ante unha situación sentimental complicada. Xa en abril, Espazo en Familia volverá a contar cunha nova sesión aberta ao público en xeral, na mentres continúan as actividades tanto en familia como individuais e que segue a ofertar o Departamento de Benestar Social. Unhas sesións das que se pode ter máis información ou anotarse con tan só telefonar á propia Concellería de Benestar Social no 606 706088 ou mediante o correo electrónico espazoenfamilia@gmail.com.
E para aquelas familias con nenos e nenas en idade escolar, informámoslles de que o Colexio Infantil da Barosa acaba de abrir o prazo de matriculación para o curso 2025-2026. A Escola Infantil A Barosa vende abrir o prazo de solicitude de matrícula para novos alumnos e alumnas de cara ao curso 2025-2026. Así, ata o día 15 do mes que ven, vai ser posible presentar o formulario para a solicitude de matrícula. Un formulario que terá que acompañarse cunha copia do DNI do pai ou nai do alumno en cuestión, copia do libro de familia e título de familia numerosa de ser o caso, ademais da sentenza de separación ou divorcio, un documento que acredite o acollemento dun menor de darse o caso, certificado de discapacidade se é necesario, o informe do equipo psicopedagóxico municipal se o menor precisa algún tipo de apoio educativo ou de integración e, finalmente, de ser vítima de violencia de xénero, os informes que acrediten esta situación. Todo isto deberá presentarse no rexistro municipal con cita previa chamando ao 667 129 380 ou 667 129 389 de luns a venres de 9 a 2 da tarde ou mediante a sede electrónica municipal sede.aspontes.org. Posteriormente, baremaránse todas as solicitudes coa fin de asignar as prazas vacantes en cada grupo e abrirase o prazo definitivo de formalización de matrícula xa no mes de maio. E os participantes do programa de fomento da lectura Relendo a Vida, organizado pola Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco en colaboración co Concello das Pontes, achegábanse ata o Museo da Mina esta semana para unha visita guiada. O programa Relendo a Vida saía esta semana do seu escenario habitual e que tocaba deixar por un día as instalacións da Biblioteca Municipal para desfrutar, neste caso, dunha actividade que levou as participantes ata o Centro de Interpretación da Mina. Ali, co acompañamento de Marisol Souto, as participantes neste clube de lectura para mulleres puideron desfrutar dunha visita guiada polas instalacións deste espazo, o tempo que contaron coas explicacións de toda unha experta na historia da Mina das Pontes, da antiga Calvo Sotelo e da Central de Endesa. Xunto con Marisol Souto, as integrantes deste clube percorreron todos os espazos do museo, descubrindo dende como se formou o xacemento mineiro das Pontes ata os inicios da construcción da central térmica. A Semade tamén puideron visitar a colección de fotos Living la Vida Madre e que se atopa na sala de exposicións itinerantes deste lugar. Unha xornada máis entretida e diferente na que ir máis aló da lectura e ao mesmo tempo sumerxirse na historia industrial da nosa propia vila. E dentro do programa de actividades organizadas polo Conservatorio Municipal das Pontes, esta semana recibían a visita do luthier Adrián Pereiro. O Conservatorio de Música das Pontes quixo ir máis aló e non deixar tan só na ensinanza da música os coñecementos que lles transmiten os seus alumnos e alumnas. É que tan importante coñecer a escala musical ou o como tocar o instrumento como os segredos que agochan para que de 4 madeiras ou un cacho de metal xurda un violín, un violonchelo ou unha frauta. Precisamente para chegar aos estudantes ao traballo que hai detrás de cada un dos seus instrumentos, a pasada semana visitaba o Centro Pontés o luthier Adrián Pereiro. Formado inicialmente na Escola de Artes e Oficios, Pereiro continuou coa súa aprendizaxe na Escola Vasca de Lutería Vele e incluso se trasladou a Chipre para formarse co mestre Stefan Sultanian e aceptaba a invitación do Conservatorio Pontés para presentar o seu proxecto Un chelo 4 historias, co que busca poñer en valor diferentes iniciativas vencelladas coa cultura, a artesanía e o rural. O punto de partida é un chelo construído polo propio Pereiro de xeito artesanal, pero con varias historias en cada unha das súas táboas, todas elas de orixe galega, coas que busca dar conta de que en Galicia tamén hai materia prima de calidade para dar vida a fermosos instrumentos de corda fretada. A idea, pois, como vos comentaba ao principio, é non ter que marcharnos ao norte de Italia ou a outra punta do mundo a encontrar madeira, non? De alguna forma, pois, reducir o impacto da pegada de carbono con isto, abrir unha posible liña de investigación no campo acústico, porque en violín hai moito investigado sobre acústica, hai moitísimo, realmente. De feito, un dos fundadores da Escola de Bilbao era físico, Jesús Alonso, que foi un dos que empezou a poñer, digamos, xunto a outros teóricos europeos e de outras zonas de Europa, empezaron a poñer uns números ao que sonaba, de alguna forma, por así decirlo, non? E no chelo hai moi pouco, e a mí é un instrumento que me encanta, que, como lle digo aos meus colegas, a mí me flipa, tío. Pois me flipa, entonces quero ver que posibilidades hai de abrir un camiño neso, non? Unha humilde aportación, realmente, porque o tema é que queiramos e que non teñamos moitas veces barreiras a probar, non? Pois como na música, que non teñamos a barreira a escoitar música, non? De outros tipos, de outros estilos. Tamén con isto, que me gustaría, a un nivel moi micro, intentar de alguna forma dar posibilidades a pequenos aserradoiros e carpinterías de decir, oye, mira, a maiores de facer mobles, podes nos axudar a facer instrumentos, sabes?
aínda que non sea o 100% a materia local, se conseguimos un 60 ou un 70%, estamos conseguindo un logro moi importante. Pereiro acompañou esas 4 historias con ese chelo protagonista e que, por suposto, tamén houve tempo de escoitar da man do mestre Juanjo Díez, que contou coa compaña do pianista José Manuel Campello.
E o alumnado adolescente, pero tamén os pais, nais e educadores foron os protagonistas dunha xornada sobre seguridade na internet que se celebraban esta semana nos diferentes centros educativos do noso concello. A internet e as redes sociais axúdannos a estar máis informados, a poder manter contacto con xente de todo o planeta e tamén a chegar a públicos inimaginables hai uns anos. Iso sí, isto tamén ten os seus perigos, e máis nunha sociedade que avanzan a velocidade de vertixe, na que mentres as novas xeracións están máis que adaptadas, os pais e nais teñen máis problemas para lidiar con todos eses avances no mundo digital. Precisamente para concienciar os adolescentes sobre un uso seguro e responsable das novas tecnoloxías e tamén para axudar os pais e nais a lidiar con este novo mundo, a Deputación da Coruña puxo en marcha o ciclo de obradoiros e charlas Problemas digitais, solucións reais. Os centros Castro Daúz e Moncho Valcarce acolleron ata 3 sesións dun programa que estivo protagonizado polo creador de contido El Cejas e a presidenta da Asociación contra o Ciberacoso Stop Haters, Sara Antúnez, que mediante diferentes sesións abordaron os perigos da internet e como se pode facer un uso seguro deste recurso sen comprometer a privacidade. Nestes días, tanto El Cejas como Sara Antúnez compartían co alumnado de secundaria dos dous centros educativos a súa experiencia nas redes, poñendo especial foco no acoso e odio que se prodiga nas redes sociais e no ciberbullying. Os expertos afondaron en como é necesario xestionar o tempo no que un adolescente permanece conectado e que é un bo uso das redes para evitar problemas de saúde mental, illamento social ou sedentarismo, ademais dos sinais de alerta a ter en conta ante unha situación de acoso nas redes ou as medidas legais que se poden poñer en marcha para acabar con esta problemática. Ademais de compartir tempo cos estudantes ponteses, tamén se desenvolveu unha charla para os pais e para as nais, cos mesmos protagonistas, e que neste caso tamén presentaron as ferramentas non só para comprender este mundo digital, senón tamén para traballar cos máis novos. E a Asociación de Empresarios Seara organizaba esta semana unha xornada informativa sobre un dos problemas laborais máis frecuentes nos nosos tempos, o estrés. O estrés é o segundo problema de saúde máis frecuente entre os traballadores e traballadoras, tan só por detrás dos trastornos musculoesqueléticos, segundo os últimos datos recollidos pola axencia Eurostat. É que a carga de traballo, os prazos de entrega, a presión dos mandos superiores ou clientes, ou incluso unha situación de inestabilidade no entorno laboral, dan lugar a ese clima de tensión que non beneficia nin aos traballadores nin á empresa. Dende a Asociación de Empresarios Seara, e seguindo a liña de actividades para os seus asociados e asociadas, optaron por poñer en marcha unha xornada dedicada a esta situación. De feito, ata as súas instalacións de Penapurreira se trasladaron a psicóloga Rocío Martínez, a nutricionista Antía Pérez e tamén a profesora de yoga Ana Freire. As tres foron dando conta dende o seu respectivo ámbito de traballo en como afecta o estrés no día a día, non só a nivel psicolóxico, senón tamén físico e incluso emocional ou nutricional. As tres conferenciantes explicaron ao público presente como identificar unha situación de estrés laboral con eses primeiros signos de alerta que pasan por irritabilidade, falla de concentración ou nervosismo. Unha boa saúde mental, xunto con exercizo físico, unha boa alimentación e tamén, se posible, o dedicarse un tempo a un mesmo mediante exercicios de relaxación ou meditación foron as claves principais, a xuizo das expertas, para atallar esa problemática no entorno laboral. Iso sí, sen esquecerse do papel que debe xogar a propia empresa nesta situación con programas que axuden a motivar os empregados, un plan de beneficios sociais e retribucións flexibles, plans de saúde mental no traballo ou medidas que favorezan a transparencia e a igualdade. Unha serie de recomendacións das que de seguro tomaron moi boa nota todos os asistentes a esta cita. En estes pasados días viñamos de recibir a noticia da Xunta de Galicia da posibilidade de abrir un novo expediente para declarar como ben de interese cultural a cheminea da Central Térmica das Pontes. A Xunta de Galicia abrirá un novo expediente para estudar a posibilidade de declarar como ben de interese cultural a cheminea das Pontes. Tal e como recolle o Diario Oficial de Galicia na súa edición do pasado venres, arrinca novamente o proceso para lograr ese recoñecemento, despois de que na primeira solicitude non se lograse un mínimo de 2 apoios favorables de órganos consultivos e que exixe a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia para dar luz verde a esta declaración. Agora arrinca un prazo de 24 meses para a resolución desta solicitude, o que implica que, cando menos, durante estes 2 anos, a cheminea vai estar protexida e vai contar cun perímetro de protección de 45 metros para evitar que os traballos de desmantelamento da Central Térmica das Pontes poidan afectar a súa estrutura. Na Plataforma de Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes, impulsora da posta en marcha deste segundo expediente de declaración como BIC da cheminea, quixeron agradecer a implicación de todas aquelas persoas que contribuíron a esta decisión. Asemade, deron conta da súa satisfacción por esta nova oportunidade e anunciaron que seguirán a traballar ata que o expediente se peche favorable e definitivamente.
E cambiamos de asunto para contarlles que, como xa ven sendo habitual por estas datas, un ano máis, a Escola Oficial de Idiomas non quixo perder a oportunidade de celebrar o San Patricio, unha das festas máis populares no Reino Unido. Un ano máis, a Escola de Idiomas das Pontes non quería deixar pasar unha das festas máis populares en Irlanda como é o Día de San Patricio e que se conmemora no país irlandés cada 17 de marzo. Para precisamente sumarse a estas celebracións, na sección das Pontes apostaron ao longo deste mes por diferentes actividades, lonxe dos exercizos escritos, a gramática e as clases habituais. De feito, nunha das iniciativas para festexar esta data, o corpo docente do centro optou por organizar unha clásica merenda irlandesa, con té e sabrosos postres, dos que puderon desfrutar alumnos e alumnas. Pero iso sí, despois dun xogo no que tocaba demostrar as súas destrezas lingüísticas e o coñecemento da cultura irlandesa. A semade tamén se desenvolvía unha caza ao tesouro, na que os máis habilidosos expelidos levaron agasallo. E como fin de festa, este xoves tocaba música irlandesa en directo, xogos tradicionais e unha nova cita gastronómica cos pratos máis saborosos e emblemáticos da gastronomía da zona. E dentro da programación cultural adicada aos máis pequenos, esta semana tiñamos unha nova xornada dos xoves na Biblia. Os contos, as adiviñas ou as historias máxicas son sempre unha boa opción para desfrutar das tardes de xoves. Diso saben e moito na Biblioteca Ribera Rouco, que volvían a apostar polas aventuras contadas para os máis pequenos nesta nova convocatoria dos xoves na Biblia. Como convidada xa unha bella coñecida do público pontés, a narradora Cris de Caldas, e baixo o brazo a súa última produción infantil, Menú máxico de contos. A artista pontevedresa aunou nunha mesma función un conxunto de lendas, adiviñas e incluso poemas para un público que volvía a acudir á súa chamada na Casa do Peso. A diversión foi a tónica xeral dunha convocatoria na que houbo bruxas, heroínas, animais fantásticos e pequenos aventureiros que fixeron as delicias non só dos máis novos, senón tamén de moitos papás e mamás. Fun ao mercado a buscar café, pero a formiguiña e picoume no pé. Eu sacudín, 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 mas a formiguiña non paraba de subir. Fun ao mercado a comprar café, pero a formiguiña e picoume no pé. Eu sacudín, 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 mas a formiguiña non paraba de subir. Fun ao mercado a comprar azafrán, veu a formiguiña e picoume na man. Eu sacudín, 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 mas a formiguiña non paraba de subir. Fun ao mercado a comprar champú, veu a formiguiña e picoume no cu. Eu sacudín, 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 mas a formiguiña non paraba de subir. Agora, co peche do mes de marzo, toca agardar as sorpresas que coa chegada de abril nos vai traer unha nova edición dos xoves na Biblia e de seguro cun calendario de citas do máis diversas e entretidas do que, por suposto, falaremos xa a vindeira semana. E a compañía Alentía Teatro visitaba a pasada fin de semana as táboas do Auditorio Municipal Cine a Lobby nunha nova xornada do ciclo de teatro amador do Concello das Pontes que non descansa, porque este vindeiro sábado recibe a compañía de teatro de Castropol. O ciclo de teatro amador Concello das Pontes abriu as súas portas o pasado sábado a historia de mulleres e de cultura da terra como protagonistas, e que veciños e visitantes puideron desfrutar do Xuizo, unha produción da compañía Alentía Teatro na que se pon de manifesto o gran esforzo de moitas mulleres galegas ao longo da historia e que traballaron para conservar o patrimonio material da nosa terra. A acción ten como epicentro precisamente un xuizo, no que se somete un caso á decisión dun tribunal popular para que se pronuncie unha sentencia sobre diversos comportamentos do ser humano galego co seu idioma. Todo isto en clave de humor e con moitos clichés e prexuizos que aínda hoxe en día penduran na sociedade. Señora Elpidia. Diña. Doña Elpidia Rojo, vostede está acusada
do mesmo que o resto dos aquí presentes. Acúsase de atentar contra a lingua do seu país. Ten algo que dicir ao respecto? Yo, ¿qué le voy a decir? Nadilla de nada. El que quiera hablar en gallego, que lo hable. Allá él, pobriño. Bueno, ten a palabra a acusación. Señora Elvidia, sabe vostede por que está hoxe aquí? Pues no lo sé, la verdad. Podería haber moitas razóns para que estivese hoxe aquí presente, pero só foi escollida por unha delas. Vostede está hoxe aquí sentada en calidade de nai. Ten vostede 2 fillos, non é certo? Sí, Borgiña e Tamara. E por que non quere que Borgiña e Tamara falen galego? A nosa defendida non ten nada en contra da lingua galega. Ten levado incluso accións destinadas a que os seus fillos aprendesen lingua galega. Un ano mesmo os mandei a pasantía de gallego. Que interesante. Nun caluroso día do mes de xullo de hai 3 anos, O ciclo amador non ten xornada de descanso e que mañá sobre o escenario do Auditorio Municipal a Lobi poderemos desfrutar de Agua de Celos da compañía asturiana Castropolcio e o Teatro nunha representación que botarán dar as 8 do serán con entrada totalmente gratuita ata completar aforo. E se falamos de plans de ocio e cultura para esta fin de semana, non podemos esquecer facer un repaso da carteleira que nos agarda na Casa do Peso. Coa chegada da fin de semana tamén toca falar de cine con 2 novas propostas que nos chegan dentro do Departamento Municipal de Cultura e con 2 temas tan opostos como atractivos. E que mentres que para o público infantil teremos unha nova aventura de Bugs Bunny e o Pato Lucas, para os adultos chega a adaptación á gran pantalla da historia vital da fotógrafa Elizabeth Miller. Así nas sesións de mañá ás 7:30 da noite e tamén o domingo dende as 7:30 vai ser protagonista Lee Miller, a historia real dunha modelo da revista Vogue que durante a Segunda Guerra Mundial decidiu viaxar a Europa para a cámaraman retratar o día a día do conflito e informar ao mundo do que estaba a acontecer e dar voz aos que non a tiñan. Kate Winslet protagoniza este drama de facturación británica que teremos a oportunidade de desfrutar tanto mañá como a domingo en 3 sesións. Que jamás compartes. No me equivoco. Esa es mi Lee. Sucedió muy lentamente, pero fue como de la noche a la mañana. Nos despertamos una mañana y Europa estaba en guerra. Acceso únicamente para mujeres militares. Yo solo quiero hacer mi trabajo. ¿Por qué unos hombres pueden decidir cuál es? Me voy al frente. ¿Preparado? No es lo que creía que ibas a decirme. Nos metimos en lo peor de todo. ¿que alguien alumbre aquí? Voy. Yo me apartaría de la ventana. Tienen francotiradores. Han muerto. No queda nadie. Son otro tipo de heridas. No solo las que se ven. ¿Y mis fotos? No están publicadas. En el ministerio creyeron que podían perturbar. La gente debe pasar página. Pasar página. Hay una niña en un campo de exterminio. ¿Cómo va a pasar página? No va a poder. Jamás. Eso no lo oí ni lo imaginé. Fue real. E xa para os máis pequenos, mañá o domingo ás 5 da tarde, teremos Looney Tunes, El día que la Tierra explotó. Un filme de animación protagonizado por Bugs Bunny, o Pato Lucas, Porky, Piolín ou o Correcamiños, e que deberán derrotar a un grupo de alienígenas que se queren facer co control do planeta Terra. Comidas. Hola, me llamo Petunia. Soy química de sabores en la fábrica de chicles. ¡Uy, a ver, trae para acá! ¡Uy! ¿Y a qué se dedican? Somos aventureros audaces como en los tiempos de mi abuelita. Llegó la hora de la siguiente etapa de mi plan. Haré que sea toda mía. Están pasando algunas cosas increíblemente extrañas. Tengo que hacer algo al respecto. ¿Qué vamos a hacer, Santo Niño del Huerto? Tenemos que pelear. Tal vez no seamos los más indicados para eso. ¡Tú eres un cobarde! ¡Tú
tú eres una nerd. Y yo simplemente estoy loquito. ¡Ay! ¡Qué frío! Pero siempre y cuando estemos juntos, estaremos bien. ¡Me los escabecharé de una vez por todas! Espero que ese vidrio irrompible aguante tremendos golpazos. Sí, pero ese no es vidrio irrompible. Lucas y Porky. No le tenemos miedo a nada. ¡Máscate! ¡Ay, por mi puta madre! Irán al espacio exterior en una loca aventura fuera de este mundo. Disfruten ver en primera fila cómo hago estallar la tierra. ¡Te voy a partir la... ¡Ay, qué cosa! ¡Muy bien! ¡No cerdas y un pato! ¡Salvan vidas! Como sempre, as entradas para calquera destas sesións xa están á venda na web www.aspuntes.sacatoentrada.es ou ben 30 minutos antes de cada proxección na billeteira da Casa do Peso. É o momento agora da información deportiva e comezamos dándolles conta desa charla coloquio que convocaba o Lago de Sport o pasado martes e que contou con grandes figuras do fútbol sala a nivel galego e nacional. O Clube Lago de Sport quere ir máis aló cos seus xogadores e xogadoras e non só formalos a nivel físico ou técnico para que aprendan o como moverse na pista ou as diferentes estrategias e xogadas dun partido. Tamén sempre dan moita importancia a esa aprendizaxe vital que chega co deporte, a esa necesidade de fomentar valores como o traballo en equipo, confiar no resto de compañeiros, o respeto polo rival ou a importancia do esforzo para alcanzar non só victorias na pista, senón tamén lonxe dela. Para seguir afondando ese traballo menos físico e máis persoal, o pasado martes celebraron unha charla coloquio na que contaron con 2 pesos pesados do fútbol sala galego nacional e que ata as Pontes se desplazaban a xogadora do Burela Antía Pérez e o adestrador e seleccionador galego feminino sub-16 Jairo Campo. Os dous deron conta das dificultades que tiveron que ir superando ao longo da súa carreira deportiva. De feito, a xogadora do Burela comezou facendo un pequeno repaso á súa traxectoria profesional tras formarse nas categorías inferiores do Ourense ata o seu paso polo Poio e o Zaragoza, ou incluso pola selección nacional. Unha traxectoria complicada para unha muller, xa que o fútbol sala sempre foi visto como un deporte masculino no que as rapazas non se lles daba importancia e protagonismo que merecen. Pois a verdade é que eu sempre fui un pouco tractor, me chaman así, entonces creo que salir desas lesións me pasou, o sea, me pareceu un pouco máis fácil porque non lle teño medo a nada, eso me inculcou bastante meu pai, que foi xogador de fútbol tamén. Entonces, verme a día de hoxe onde estou, despois de todo o que pasei, sí que é algo moi especial, algo que se me pon a pel de galiña falar de eso porque o pasei bastante mal. Pero bueno, ahora quédome co traballo que estou facendo, orgullosa de onde estou e con ganas de soñar máis grande. Pola súa parte, Jairo Campo abordou o como se traballa da canteira cos xogadores e xogadoras máis novos. Eu aquí falei un montón de veces con Diago, cando era profe, si no cole non estamos dando importancia de educación física aos resultados, hai que traballar, hai que divertirse, olvidarnos de ganar, de hacer. Si na casa siguen apoiando ese discurso e nos clubs da vila siguen facendo o mismo, pois ao final vamos todos da man, entón aí é cando entra o papel das familias que ao final teñen moito mérito. Por qué? Porque aquí os coordinadores metemos partido ás 12 o sábado, ás 10 da mañá o domingo, vai co Benjamín, co Alevín, son eles os que teñen que pringar, non teñen fines de semana libres para eles, somos conscientes. O Auditorio Municipal Alobi quedou pequeno para acoller tanto a pequenos e pequenas deportistas como as súas familias e que se sumaron a esta tan fora do común actividade que de seguro terá novas edicións. E esta fin de semana o circuíto das Pontes convertirase no epicentro do motor de Galicia coa celebración desa Copa Xunta de Galicia de karting. A velocidade volverá a ser a protagonista deportiva da fin de semana da manda 11ª edición do karting Concello das Pontes e que tanto mañá como o domingo se vai disputar no circuito municipal de velocidade. Mais de 120 pilotos en categorías junior, senior, caceta, rookie e mini tomarán parte nunha convocatoria que arrincará dende as 9 coas verificacións administrativas e os respectivos briefings. Xa para o domingo teremos dende as 9:15 adestramentos oficiais de cada categoría, ás 10:15 arrincarán as tandas de adestramentos cronometrados
oficiais e para as 11:30 teremos a primeira carreira oficial en cada unha das categorías. Xa dende a 1:15 está previsto que se dispute a segunda carreira de cada unha das modalidades para as 3:30 celebrar a entrega de trofeos. Con respecto ao circuito, ao igual que en citas previas, a distancia total de cada volta vai ser de 1.238 metros, con 15 voltas para as categorías Junior, Senior e KZ, 12 voltas para os Mini, 8 voltas para os pilotos rookies, 5 voltas para os pre-rookies e, finalmente, os participantes en IRT terán que completar 10 voltas o circuito en cada unha das tandas oficiais. Premiaránse os 3 pilotos máis veloces en cada unha das modalidades tras a análise dos tempos obtidos nas dúas carreiras puntuables para este premio. Ben, pois, isto foi todo pola nosa parte. Ata aquí o que deu de si a actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Nós marchamos xa, pero lembren que volvemos o vindeiro venres contra as 9:30 da noite. Se queren vostedes seguir informados, poden sintonizar a Radio Municipal no 107.5 da FM e escoitar de luns a venres contra 1:30 da tarde o espazo informativo As Pontes Hoxe. Tamén poden visitar a páxina web vive.aspontes.org ou consultar as diferentes redes sociais do Concello. Aproveitamos para lembrarlles que toda a programación da Televisión Municipal está disponible na nosa canle de YouTube RTV As Pontes e que a programación da Radio Municipal pode escoitarse en directo a través da internet e tamén nas diferentes plataformas de podcasting. Reciban un cordial saúdo de todo o equipo da Radio Televisión Municipal que fixo posible este espazo informativo e de quen lles falou Pepe Capelán. Que teñan unha moi boa fin de semana.